Nacín aquí en Santrós, o 21 de setembro do ano 1928. Pertenezo ao Concello de Cea. Eu era filla de maestros. A miña nai naceu nesta casa e aquí estuvo o seu tempo nas Carmelitas en Ourense, e cando se inaugurou a Normal de Ourense, ela foi unha das primeiras alumnas que se fixeron maestras na Normal de Ourense. Na escuela que estaba aquí, nesta mesma casa, a da miña nai. E aí foi onde eu empecé a miña época escolar. Despois, e máis tarde, fixo o meu pai un edificio que temos aí no alto do pueblo. Entonces a miña nai quixo ir para ali, porque estaban aquí as dúas escuelas, a de meu pai e a de miña nai, nesta mesma casa. E a miña nai quixo ir para a escuela nova. Entonces eu despois terminei ali aos 10 anos, deixei a escuela, fixen o ingreso no Colegio das Carmelitas de Ourense. Porque era entonces o que había que facer aos 10 anos, había que deixar a escola, non é como agora. Entonces fun para o Colegio das Carmelitas de Ourense e ali estuve facendo o bachillerato superior. Eu adapteime ao colegio moi ben das Carmelitas, sempre apreciei e quixen moito as miñas profesoras, as hermanas, coas miñas compañeiras, igualmente. Ali pasei tal vez a época máis feliz da miña vida, sin preocupacións máis que de estudiar. O estudio sempre me gustou e me agradou, sin outras preocupacións, porque xa a partir de entonces, terminando o bachillerato, cando tiña que facer a oposición, o examen de reválida en Santiago, falleceu o meu pai. Esa foi unha época moi triste para min. E eu que tiña que facer entonces o examen en junio, o 23, ao meu turno lle tocaba ás 3:30 da tarde, enterraron ese día pola mañá o meu pai. E se tuven que quedar para setiembre. Esta miña irmá, que é a que me sigue a min, e depois xa temos outro novo, máis novo, pois claro, estaban estudiando en Ourense. Chegou o mes de setiembre, a miña mamá viu subir por esas escaleiras por onde subiron ustedes un profesor que sustituiu ao papá, que en paz este. Estes que se marcharon por Ourense para continuar os seus estudios. E entonces, eu cando viñen de Santiago, vin que a mamá estaba, pois, en fin, moi deprimida e demais, entón se me quedei aquí. E aproveitei ese ano para facer maestra polo plan relámpago, que entonces existía. E en junio dese ano examineime eu das asignaturas, que entonces tiñamos unhas cuantas, polas cuales nos daban o título de maestra. E entonces en junio xa eu era maestra. E o ano seguinte fixen a oposición. E gracias a Dios tuve a suerte de levar plaza. Exámenes de oposición entrábamos a 14 por plaza, tiñamos 33 plazas, e eu fui un dos números, gracias a Dios. E a oposición, pois fíxena, dentro do que cabe, tal vez a pudese haber feito mellor, pero bueno, eu aprobei a oposición, con bo número. Empecei no ano 1949, porque eu son da oposición do ano 48. Que terminou o 22 de diciembre, eliximos plaza, e o día 23 de abril do ano 1949 tomei posesión da primeira escuela, que foi no municipio de Manzaneda, o pueblo de Arraigada. Pertenece ao Ayuntamiento de Manzaneda, no partido de Tribes. Pois unha etapa, pois a primeira experiencia que tuve como maestra, pero para min moi boa. Pois trasladeime pola distancia, por vir acercándome aquí. A mamá estaba sola, entonces miña irmá foi para lá tamén. Estuve nunha escuela aí ao lado, ela xa pertenecía a Villar Meau, pertenecía a Viana del Bollo, pero estábamos prácticamente moi cerquiña, pero tivemos a ocasión de virnos as dúas para aquí e viñémonos. Ela para unha escuela aquí de Ayuntamiento de Cea,
E eu para un ayuntamiento de Maside, pero que estaba relativamente cerca daqui da casa. Podíamos vir a pé. Tanto é así que despois eu fixo moitas veces ese recorrido a pé e viña para a casa todos os días, andando 20 kilómetros diarios. Porque eran 10 á mañá e 10 á tarde de regreso. En Santrós, sí, o ano 60, viñen para aquí, pois definitivamente no ano 57, 58 sería. Porque no 59 xa estaba eu aquí de maestra. Esa escuela chamábase Escuela de Cazarrancas, que non era de Centros, era a Escuela de Cazarrancas, unitaria. Despois era mixta xa. Non, era unitaria. Pois eu traballaba o mellor que podía, trataba de facelos entender e que traballasen comigo da mellor maneira. Entón eran escuelas unitarias non é como agora, mas eran escuelas onde había cantidad de alumnos. Había que distribuílos, eu realmente tiña 3 seccións, a dos pequenos, a dos medianos e a dos maiores. E había que traballar con eles, en fin, eu sempre tratei que a miña enseñanza que fose unha enseñanza activa, facendo cos nenos, pois, en fin, a mellor maneira de que me comprendesen e que eles tamén participasen, para despois se pudesen facer as tareas. Eu explicaba esa lección, eles facían despois as resúmenes, etc. Se podíamos facer algunha cousa, pois, por exemplo, en ciencias naturales, se falábamos das follas, eu decía despois que trouxesen follas, colgábamos en cartulinas. A miña mamá permutoume a min. E entón eu xa despois xa fui maestra aquí de Cazarrancas, da Escuela Unitaria de Cazarrancas, e a mamá pasou a ser da Escuela Unitaria de Louredo, do Ayuntamiento de Maside. E ela jubilouse o máis pronto que pudo, eu xa quedei aquí definitivamente, hasta que me concentraron en CEA. A enseñanza xa era outra, xa viñera a reforma da enseñanza, debía pasar así, no ano 70, esteve despois xa do ano 70. Entón, aqueles cursos que tiñamos nós nas nosas escuelas, con toda a clase de, en fin, de carencias, por decirlo así, en material e demais, porque nós asignábamos un material, un presupuesto pequeno, relativamente, que tiñamos que invertir. Esta escuela estuvo sempre dotada de moito material porque a miña mamá foi moi cuidadosa. En fin, e eu tamén, o que puden. Pero, sin embargo, era outra cousa xa na concentración, xa en CEA, no Colegio Virgen da Saleta. Xa entonces tiñamos un curso, porque entonces xa estaba por edades, e non era igual ter un curso da mesma edad, os nenos todos, que non ter 3 seccións na escola que tiñas que atender a todos, como pudeses. E xa cambiou totalmente. Para o maestra, penso que tamén, para a enseñanza dos alumnos. Non tuve un problema nunca con ningún inspector, ao contrario. Me deron un voto de gracias, tienen sempre os informes que deixaban con felicitacións, é o que podo dicir. Na primeira época da enseñanza era o castellano. Agora, últimamente, xa o gallego. Pero na primeira escuela e na segunda, e aquí na primeira etapa desta, pois era castellano, porque entonces era o idioma que se falaba. Eu cos padres comunicábame en gallego ou en castellano según eles cando viñan preguntar polos nenos. E entonces o idioma que eles me falaban era o que lles falaba eu, pero senón é o idioma castellano. Eu tiña revistas profesionales sempre, Escuela Española e Magisterio Español, que entonces nos daban noción sobre. E despois eu sempre asistín a cursos que nos daban, ben inspectores, ben outros compañeiros. Sempre tratei de actualizarme para estar ao día na miña profesión. Nesta mesma escuela, si, eu fixen moitos documentos de compras, de ventas, etc. Escribir cartas a persoas que tiñan
pois familiares fora. Pois eu, como vivo aquí, e toda esta comarca foron prácticamente meus antigos alumnos, sigo tendo moi boa relación. Eles acuden moitas veces aquí a verme cando me ven fora, cando teñen alguna necesidade veñen a pedir a miña axuda, eu sempre lla prestei no que podo, etc. Tanto cos alumnos como cos padres. A miña relación sempre foi, pois, do mellor que se pode dicir. Podo dicir que, gracias a Dios, nunca tuve un problema con ningún padre, nin con ningún alumno. Claro, os meus menos, porque, en fin, os comportamientos non sempre eran iguales, pero cousas serias, nunca, jamás. Nin cando estuve na dirección tampouco. Nin cos profesores, nin tampouco cos rapaces do centro. Eu, cando estuve aquí, si caseime cando viñen aquí para esta escuela. Si, chegábamos salarios, si. E, gracias a Dios, factores económicos nunca os tuve. Na primeira escuela, pude os tido se non fora a miña familia que me axudou, pois entonces ganaba 539 pesetas. Na primeira escola, en Reigada. Que para estar alá, pois, en fin, tiñamos que traer un taxi desde Reigada a Tribes, cando nos viñamos de vacacións, que nos cobraba daquela 200 pesetas. Así que penso que nos quedaba despois, pero bueno, eu, gracias a Dios, pois sempre tuve axuda familiar e sin gastar, sin malgastar tamén, o sea que non tuve agobios, pero tampouco tratei de malgastar nin permitirme gastos inútiles nin innecesarios. A min a enseñante sempre me encantou. Eu hubiese querido que as miñas fillas fosen maestras e ninguna delas quiso seguir a miña trayectoria, nin a miña profesión. Elas se conoce que de tanto verme a min na enseñanza, elas, non sei, pero a min nunca, ao contrario, e sentín o deixar a enseñanza. E ainda seguín, en cuanto puden, pois axudando a alumnos daqui da parroquia e de por aquí que viñan un de min, a min se seguía axudando. Estou xubilada, sí. Pois a vida que levo, unha vida tranquila dentro do que cabe. Estou aquí nesta casa, salgo moito co meu marido, vou ver as miñas fillas, e demais, relacións sociales, os compañeiros, cos amigos, o sea que eu, en fin, se me chama moitas veces e dicen, pouco estás na casa, non, todo necesario, pero as miñas relacións siguen sendo cos compañeiros e cos amigos, inmejorables. Me fixeron un homenaje cando me jubilei, o que lle agradecín moito. E que o Ayuntamiento me dedicou a calle esta onde vivo, poñéndome aí o nombre, aí na pared. Aí está a calle de María Generosa Leiro. E que veo o alcalde, claro, a descubrir a placa. E o homenaje que me fixeron, aí no San Benito do Marañao, unha capilla que temos dedicada a San Benito nun sitio precioso, e aí tivemos unha misa solemne, asistiron os sacerdotes da comarca, outros sacerdotes afillados meus, alumnos meus que foron sacerdotes, e eu fui madriña da primeira misa, un deles da parroquia de Reigada, o outro xa daqui. En fin, é moi ben. E iso foi unha cousa para min moi gratificante. Pensar que querían así, que eu penso que todo o que fixen non ten mérito de ninguna clase. Fixen o mellor posible, pero que non merecía ese mérito e esa gratitud que me expresaron. Ao cual eu estou moi agradecida.